Esta granxa é unha fusión de 3 granxas familiares da mesma parroquia. Estamos no concello de Chantada, na parroquia de Sabadelle, e digamos que inauguramos estas instalacións que se crearon cando se decidiu asociarnos ás 3 familias no ano 2002, é dicir, xa casi fai 20 anos que estamos aquí. Para min e para o meu compañeiro era importante ter algunha forma de sociedade porque valoramos moito ter días libres e ter tempo libre. Entón era un requisito imprescindible para que o Lois casi se quedara na granxa dos seus pais, era intentar ter outra forma de xestión que nos permitira ter tempo libre e descansar de vez en cando e compartir a xestión da granxa, porque a xestión é bastante complicada tamén. Temos as vacas, unha parte delas pacen, as outras están na granxa, as de produción están na granxa. Levamos bastante terra para a media que se considera en Galicia, levamos cerca de 100 hectáreas, non botamos millo, fai anos que se decidiu que non se botaba ningún millo para ensirar, pois porque aquí as condicións de sequía son extremas, o xabarín é extremo, entón chegou a conclusión de que non compensaba. Aínda que levamos un tempo de certa tranquilidade, de certa estabilidade, nos vendemos a celega, entón non fai anos que lle vendemos a celega, levamos unha época de moita estabilidade no tema de precios, os custes este ano estánse incrementando considerablemente, entón, en principio non hai intención de que suba o precio de leite, é dicir, acabamos de firmar contrato, non hai intención. O da cláusula é un paripé da industria, é dicir, nós tamén firmamos o contrato sin costes de produción. Os costes de produción, eu penso que as industrias saben o mellor que a nós, saben perfectamente o que nos costa producir e saben hasta onde nos poden apretar para non asfixiarnos cando non lles interesa asfixiarnos. Entón, bueno, eu creo que no noso caso levamos anos vivindo, considero que ben, hai dous socios que están contratados e 3 persoas neste momento que están como personal traballador, todos teñen un salario que nos consideramos normal para a vida normal de Chantada e creemos que teríamos que seguir así. Eu penso que a crisis que levamos vivindo durante moitos anos fixo que se reduciran moitísimos costes de todas as granxas, todos reducimos costes, e se estar nunha empresa que teña un precio normal, pois, bueno, podes ir. Outra cousa para mí moi importante é que para min o sector queixámonos moito e non exiximos o precio que nos corresponde, que son cousas distintas. É dicir, se eu fago as cousas ben e hai un precio normal de mercado como está habendo noutras zonas do Estado, noutras zonas de Europa, pois eu posiblemente teria uns ingresos maiores, que ao mellor fanme falta polas horas que lle dedicamos e pola inversión que teño aquí metida e porque é a miña vida. É dicir, eu penso que as gandeiras e os gandeiros galegas temos que pedir un precio, pero non choralo. É dicir, eu penso que temos que pedir o precio, non estar chorando todo o tempo, isto non me dá, isto non sei que. Eu penso que hai que pedir o precio que nos corresponde. E o que temos agora está claro que non é o que nos corresponde. Para min o problema é que tanto a Xunta como os distintos medios fan sentirlle a sociedade que estamos supersubvencionados, que todos os ingresos que percibimos veñen das subvencións. E para min, primeiro, se estamos na Unión Europea, o importe de subvencións que percibimos comparándonos co resto da Unión Europea é máis baixo, e o importe que percibimos das subvencións, se nos comparamos co resto do Estado español, é máis baixo. Polo tanto, se estamos na Unión Europea e competimos na Unión Europea, tamén podemos pedir un importe das subvencións equiparable aos países cos que sempre nos comparan no resto de Europa, que son Francia, Alemania, é dicir, tamén podemos pedir eso, e non dicir que estamos demasiado subvencionados. Nesta nova PAC, o sector lácteo ten varios perigos para min. Imos quedar peor do que estamos, seguro,
E imos quedar peor do que estamos por dous motivos, porque xa quedamos peor na anterior negociación da PAC e, polo tanto, o Ministerio, como xa quedamos peor, ofreceunos en compensación o pago por vaca, que é moi importante para o sector lácteo. Para o sector lácteo e para o da carne, o pago por vaca, o pago acoplado, que é o único que temos acoplado, é fundamental. O Ministerio xa o está ofrecendo outra vez, é dicir, coa negociación da PAC que se está levando a cabo en Madrid, o sector lácteo vai volver a quedar mal, peor que antes, polo tanto xa está dicindo que a axuda asociada que non la vai manter, precisamente para que a media non nos dé tan mal con respecto ao Estado español. Eso hai que ter en conta sempre, cando nos chamen subvencionados, é dicir, bueno, subvencionado con respecto a qué? Porque eu non estou máis subvencionado que a unha persona de Castela, estou menos subvencionado que a calquera agricultor ou agricultora de Castela, que a calquera non, pero que a media. Entón, eu penso que debemos decir que as subvencións normalmente fixéronse sempre de espaldas ao sector lácteo galego, que se as recibimos é porque nos corresponde recibilas e que nin siquiera peleamos por elas, que deberíamos estar peleando por elas. Digo tamén que que non vai ser boa esta negociación para o sector lácteo galego, pois porque, aínda que somos a comunidade autónoma que ten máis do 50% de persoas que producen leite do Estado e máis do 40% da produción, non está habendo ningún sitio no que o sector lácteo este negociando a nova PAC. O sector lácteo como tal non se está negociando. Desde o meu punto de vista, outra das cousas que temos que mellorar moito no sector lácteo é a visión que ten a xente, incluso dentro do propio sector, de canto contaminamos ou canto responsables somos da emisión de amoníaco, de CO2 e de non sei cantas cousas máis. Para min é un problema que cada vez que se falan deses temas aparece unha vaca, cando non somos os responsables das emisións de CO2 ou das emisións de amoníaco polos que a España ten que rebaixar as emisións, pero, sin embargo, en calquer medio sempre aparece unha vaca. Incluso moitas veces aparecen vacas pastoreando, que é o colmo así da... Entón, eu penso que hai que considerar que, aínda que temos, o sector ten que mellorar aspectos da súa xestión medioambiental, non podemos facernos responsables da contaminación do país, porque non é certo. Na nova PAC tamén se vai incidir en moitos destes aspectos, un deles, por exemplo, é o decreto de fertilización e xurro, que imos ter que loitar con il durante os próximos anos, e eu penso que tiñamos que incidir en dúas cousas. O purín, se utilizamos para fertilizar as nosas fincas, é-nos indispensable e non é un residuo, é un fertilizante. Se é de gandería sin terra, que necesita desfacerse dil, xa poderíamos entrar noutra categoría, pero nós necesitámoslo para fertilizar as terras. As terras necesitan fertilización, e o que non é lóxico é que compremos fertilizacións de síntesis elaboradas e que nos digan que temos que levar as nosas... o que utilizamos sempre para fertilizar, que temos que levar a unha planta de reciclado. Entón, penso que temos aí moito traballo que facer, temos que mellorar as nosas explotacións, pero hai que tamén facer moito traballo que facer para que non nos poñan o San Benito de contaminador. As vacas contaminan, as vacas son as responsables do cambio climático, as vacas non o creo, sinceramente non o creo. E hai estudios que avalan que iso tampouco é certo.